Que tal, como están? Benvidos a un novo debate municipal aquí en Correo Televisión, un debate no que tratamos os temas que teñen que ver coa nosa cidade, os asuntos de carácter local. Hoxe ímonos a poñer un pouco mans a obra nesta mesa porque imos falar precisamente de obras. Acompáñanos por primeira vez aquí no debate por parte do Goberno, o concelleiro do Medio Rural, Mantemento e Obras, Rafael Peña. Rafa, benvido. Hola, moitas gracias. Xa me vas perdoar porque en toda a mesa creo que todos lle chamamos Rafa no día a día que nos cruzamos polo Concello, así que non sei eu se o darei chamado Rafael, pero bueno. Isto é así as confianzas que temos xa do día a día. Acompáñanos tamén Rubén Cela, voceiro do BNG. Rubén, benvido unha vez máis. Moitas grazas, moi ben. Moi boas. Temos por este lado a Alejandro Sánchez Brunete, concelleiro do PP. Alejandro, benvido, moi boas. Gracias, Silvia. Boas. E por parte do PSOE temos unha vez máis o seu voceiro, a Paco Reyes. Paco, benvido. Moitas grazas, Moi un boas. prazer, Silvia. Pois como dicía, imos falar hoxe de obras, porque o certo é que moitas das propostas que levan os distintos grupos municipais aos plenos cada mes teñen que ver con necesidades da veciñanza a nivel de infraestructuras. Non falamos de infraestructuras de gran envergadura, pero si a obras como mantemento de viais, de ir a rúas, conservación un pouco das distintas zonas que temos na cidade. E cando digo cidade refírome tamén ao rural. Tamén falamos moitas veces das relacións do Concello con outras administracións, porque son tamén moi importantes para conseguir financiamento para todas esas actuacións precisas no noso Concello. Así que imos tratar de facer un pouco unha radiografía da situación ou do estado da nosa cidade neste eido de obras, de mantemento. Imos comezar polo concelleiro desta área, precisamente. Ademais, Rafa onte presentaba unha batería de actuacións que se van iniciar en breve. Podemos distinguir en actuacións máis pequenas que teñen que ver con mantemento, con que os viais estean en bo estado, as virarrúas, incluso o mellor tamén hai actuacións sobre saneamento, tamén as podemos incluir aquí, e outras actuacións máis grandes que consisten en reurbanizar rúas enteiras, en remodelalas, en humanizalas, un pouco neste sentido. Contenos un pouquiño cal é o plan que ten o goberno local neste caso con respecto a este tipo de actuacións. Non con moito detalle, por senón estaremos aquí falando de cada obra moito tempo, pero cal é un pouco a idea xeral que ten o goberno. Vou intentar introducir un pouquiño xenéricamente como estamos enfocando pois dende o departamento todas estas cuestións que acabas de poñer en riba da mesa. Con respecto ao mantemento, pois todos coincidiremos nesta mesa que Santiago tiña, e creo que todavía falta, un problema serio e estrutural de mantemento, non? Principalmente polo seu amplio territorio, xa que cubrimos pois unha extensión de 240 km², para que a cidadanía se faga unha idea, 3 veces a cidade de Coruña, e polo tanto implica pois unhos soportes en conservación e mantemento moi grandes. Ademais, cando nós chegamos aquí, nos atopamos con que por exemplo, a Brigada de Vías e Obras, non? Que pois os concellos dispoñen dela para solventar sobre todo aquelas pequenas cousas, non? Que ademais son as que, digamos, nas que temos que ter máis celeridade, non? Pois o típico, o arranxo de beirar rúas ou esas pequenas cuestións que dende o Concello de Santiago non se estaba podendo dar solución coa celeridade que merecería debido pois ao desmantelamento nos últimos anos da Brigada de Vías e Obras do Concello, que prácticamente o reduce a unha presencia testimonial, non? Co número de membros que temos agora, non? Eso obriga a ir ás externalizacións para proceder ao mantemento do Concello. Eu nunca fui un partidario destes modelos. A mí me gustaría poder ter unha brigada, non, a lo menos con un mínimo que me permitira a lo menos as cousas básicas e esenciales podelas sacar de día a día, pero en todo caso, bueno, creo que pois sacamos un contrato de conservación e mantemento que
que superaba o millón amplio de euros, o 1.200.000, que para poñerse como referencia pois multiplica por 4 o do último ano que sacou o goberno anterior, que acaba de ser prorrogado, e que en teoría eu creo que debe de vir para quedarse para sempre, non? Eu creo que den que todos os anos, independentemente de quen estea ao frente do goberno, deberíamos de garantizar que a conservación e mantemento do Concello estea en marcha. E logo, unha vez pois temos, digamos, esas partes ou esas deficiencias recollidas neste contrato, pois os primeiros meses nos dedicamos a solventar o gravísimo problema que había na rede viaria, non? Que, bueno, creo que xa se escribiron rengleiras de tintas con respecto de como estaba o Concello, e agora pois nos vamos a centrar máis especificamente no arranxo pois de beirarrúas, non? Xa que existen moitas demandas en moitos barrios e parroquias dese tipo de actuacións. Queda bastante todavía para poñer o Concello realmente ao día, para que dignamente estean as zonas, mas creo que vamos avanzando, non? E os datos pois están aí encima da mesa, sobre todo se o comparamos co dato anterior. No caso das obras, pois afortunadamente creo que se van a poder desbloquear a finais deste ano as grandes obras que estaban sobre todo vinculadas a EDUSI, me refiero pois as que xa todos aquí falamos, como poden ser Castrondoura e Batalla de Clavijo, e a outra pois moi importante que temos que é o ascensor de Triacastela. E ademais creo que son obras pois que xeneran certo consenso, non, a nivel político, incluso a nivel social, do que pois do necesarias ou do como deberíamos de realizar. E logo pois seguiremos todos estes meses, pois na medida en que poidamos, lanzando o maior número de actuacións que poidamos e que a Casa sea capaz de tramitar, co lema de, pois, sin prisa pero sin pausa, ir poñendo o Concello a andar, partindo da base de que asumo que todavía nos falta. Ben, pois esta é a análise por parte do Goberno de como está a situación en canto a esas obras das que falábamos. Non sei por parte do PP se teñen a mesma visión. É verdade que decía Rafa que todos máis ou menos están de acordo onde se necesitan actuacións, en que rúas, pero tamén ás veces xera polémicas esas necesidades de por que non se fixo xa ou non se fixo dunha maneira ou doutra. Sí, pero bueno, la verdad es que sí es cierto que lo que sucede en los espacios públicos suscita más consenso el mantenimiento o determinadas actuaciones que son básicas que a lo mejor otras actuaciones en el ámbito pues, de los servicios. Digo esto porque bueno, pues uno desde una posición pues, más de izquierdas o más de derechas pues, puede defender una mayor intervención del ayuntamiento en la vida social o una menor intervención, pero aun en el caso de que se defienda una menor intervención del ayuntamiento, lo que todos defendemos, por supuesto, es que los espacios públicos estén bien cuidados. Por lo tanto, yo creo que todo lo que tiene que ver con el mantenimiento de los espacios públicos sí suscita consenso. Bien es cierto, y si se me permite una reflexión general, que no es una reflexión circunscrita únicamente al Ayuntamiento de Santiago, es que en ocasiones a lo que es la política de mantenimiento se le da poca importancia. Yo creo que se le da poca importancia porque en muchas ocasiones pues a los concejales, sean del color político que sean o de la ciudad que sea, les resulta como mucho más lucido, es decir, innovar o presentar proyectos nuevos que mantener lo que hay, ¿no? Incluso a veces pues hay una cierta presión mediática pues para valorar más lo nuevo que para valorar los trabajos de conservación de todo, pues un legado de infraestructuras pues que después de 40 años de democracia y de Estado social y de desarrollo de los ayuntamientos pues hemos conseguido. Ese es un primer factor. Y hay un segundo factor que yo creo que también influye a veces en que el mantenimiento sea deficitario, que es la mala supervisión de los contratos con las empresas privadas. Yo no, ahí difiero de Rafa, yo no estoy en contra de que la administración pública externalice determinados servicios, eso no me parece mal, incluso en ocasiones pues lo puedo aplaudir porque entiendo que las empresas privadas pues aportan factores de innovación, aportan una mayor eficiencia en la prestación de los servicios, pero lo que sí es cierto es que no basta con contratar con una empresa privada, ¿no? Es decir, firmo un contrato y me olvido. Los contratos pues hay que supervisarlos y hay que estar todos los días encima de las empresas de mantenimiento, porque lógicamente las empresas, como es natural, no regalan nada. Y si no se produce esa supervisión, pues lógicamente el mantenimiento falla. Ya digo que en cuestiones de mantenimiento, en la necesidad de mantenimiento vamos a estar todos de acuerdo. Otra cosa es en cómo se hace ese mantenimiento. Por supuesto que también coincidimos en el objeto primordial del mantenimiento. Apuntaba Rafa aquí pues lo que es el mantenimiento de las calzadas y el mantenimiento de lo que son las beiradas
as rúas o las aceras. Lo que pasa que a partir del consenso que en torno al objeto del mantenimiento, pues ya podemos empezar a diferir en cómo se gestiona ese mantenimiento, ¿no? Porque es cierto, por ejemplo, en el caso de las calzadas, que Compostela Berta hizo algo bien, que fue dotar de mayor presupuesto, ¿no? Lo que eran los presupuestos municipales. Pero claro, a partir de ahí eso se gestionó de una manera un tanto irregular. Digo esto, pues no, pues porque el primer año se hizo una adjudicación a dedo de un contrato pues de 400.000 euros, que nosotros cuestionamos, porque eso suponía pues no solamente la pérdida de otras empresas de poder concurrir al proceso, sino que se suponía una pérdida de oportunidad económica para el concello, porque eso se hizo pues con un precio que no salió a concurso público y que por lo tanto suponía una pérdida de oportunidad económica. Y ahí pues lógicamente mostramos nuestras diferencias. Ahora, por ejemplo, pues el gobierno municipal ha prorrogado ese contrato de mantenimiento, un contrato efectivamente de 1 millón de euros con la misma empresa. Bueno, pues volvemos otra vez a hacer una crítica, porque nosotros entendemos que si eso hubiera salido a concurso, bueno, pues hubiera contado la ciudad con la oportunidad de contratar un servicio a menor precio. Hablaba Rafa del mantenimiento de las aceras. He sabido que el mantenimiento de las aceras pues en la ciudad pues causó pues una cierta polémica política, porque claro, en un momento dado, en los primeros meses, el gobierno de Compostela Berta le exigió la reparación de los tramos de acera coincidentes con las salidas de los garajes a las propias comunidades de los propietarios, algo que no había sucedido nunca, algo que además fue contestado pues por la propia Administración de Justicia, que dijo que eso no se podía hacer. Y la verdad es que no sabemos cuál va a ser el criterio del gobierno respecto a esto, porque en algún pleno lo que se dijo es que mientras no se modificase la ordenanza, se le iba a exigir a las comunidades de propietarios a que resolvieran ellos mismos o pagaran ellos mismos el mantenimiento de las aceras. No sabemos si después de una primera sentencia que ha recaído en contra del gobierno municipal, ese criterio va a ser corregido o no, o sea, va a ser corregido. Que en definitiva, mantenimiento sí, pero polemizamos evidentemente sobre la forma de gestionar ese mantenimiento. Paco, cal é a súa postura? Mira, a mí gustaríame comenzar hoxe por un nivel macro, despois baixaríamos un nivel micro para facer o análise da xestión puntual de determinadas obras e máis. Mira, a nivel macro, eu teño que decir que unha crítica que eu lle fago a Compostela Berta, e que ademais forma parte dunha decepción que eu podo ter como home de esquerdas con respecto a Compostela Berta, é que cando eles toman posesión do goberno, con independencia da legitimidade absoluta que eles tiveron para decir non, nos queremos gobernar sós, nos queremos que a responsabilidade da xestión do goberno, da xestión do orzamento sexa exclusivamente de Compostela Berta, como así, vamos 2 anos que é así, pero eu penso que se perdeu unha oportunidade de ouro precisamente cos orzamentos para 2016 do que se chame un dos documentos que se ten que incorporar aos orzamentos e que non se incorporou nin no 16 nin no 17, que é o plan de investimentos e financiamento a 4 anos. Claro, aquel foi unha oportunidade para nós de ouro na que se pudo pôr en riba da mesa proxectos para a cidade, uns proxectos que se poideron consensuar e chegar a acordos, ben sexa co que sería os partidos, os grupos da esquerda, ou ben incorporando tamén a propostas do Partido Popular, e mesmo levar despois o Consello Económico e Social para que toda a cidade pudera debatir sobre ese plan de investimentos, que en definitiva son proxectos de cidade, non? Agora comentaría algúns deles. Tamén unha cosa que sempre me sorprendeu, porque nin o Partido Popular nin Compostela Berta teñen convocado en 4 anos o Partido Popular, en os 2 anos e pico que levamos con Compostela Berta, o Consello Económico e Social, que é onde están representados as forzas vivas, non, da nosa cidade. Claro, eu digo porque eu entendo que hai cuestións das que a mí me gustaría ter falado no seu momento con Compostela Berta, que fundamentalmente como acabar de coser esta cidade, como acabar de facer esta cidade. Estou pensando, por exemplo, como volver a unir o barrio de Conxo. Vale, Volta do Castro, Conxo da Baixo, Conxo da Riba. Como facelo, aproveitando mesmo incluso a finalización da rotonda? Ou, por exemplo, pois, que solución temos para superar esa barreira que dende o derrube do edificio Castromil e a Praza de Galicia, que é unha barreira entre o casco histórico e Ensanche. Ou, por exemplo, o mesmo Romero do Naio, que tamén é outra das barreiras, non, psicolóxicas que temos na nosa cidade. Ou, por exemplo, se saber recuperar un novo Boulevard Fontiñas para poder
conectar ese barrio de Fontiñas ca propia rúa Fontiñas, non? Ou, por exemplo, esa conexión do ensanche, que teria que ser o Sahara, Pontepedriño, Castiñeriño, da gran posibilidade xa perdida, non? Da posible intermodal agora reconvertido en intercambiador que non vai permitir esa conexión de tráfico rodado e tráfico peonil, non? Por lo tanto, para nós, esta é unha das cuestións que atopamos en falta, non? Porque o curioso é que todo o que leva desenvolto durante estes 2 anos xa é pouco, e Compostela Aberta, curiosamente, son proxectos herdados do Partido Popular. Carreira do Conde, que foi a asunción, a entrega da obra, curiosamente moi criticada por Compostela Aberta. Eu comparto, aínda a día de hoxe, eu comparto as críticas durante a campaña electoral e despois asumido tal cual o fixo o Partido Popular. A Rúa Carretas, cos seus problemas que xa falaremos, Vista Alegre, Montero Ríos, Castrondouro, Batalla de Clavijo, como se ten agora anunciado. E unha cuestión, ademais, curiosa, que cando se fala do EDUSI, claro, é que o EDUSI tamén, de alguna maneira, é herdeiro dun proxecto do Partido Popular. Claro, cando eu escoito, neste caso a Rafa, que con toda a sinceridade o di, bueno, que Castrondouro e Batalla de Clavijo, que son obras de moito tempo necesarias para a nosa cidade, iso é indiscutible, pois claro, se di, no, é que non as podemos comezar ata o EDUSI, é dicir, o EDUSI como elemento de financiamento de proxectos herdados, non dun proxecto novo de cidade que se puidera poñer en riba da mesa e tentar de consensuar. Con respecto ao tema do mantemento, despois entraremos en cifras, se vos queredes, pero sin gustaríame lembrar unha cuestión, non? Dicía antes, falaba dos 240 km cuadrados que é o noso concello, é certo, pero eu engadiría algo máis, é dicir, se ti colles todos os viais e as vías das que é responsabilidade do mantemento o Concello e ti as pos todas unidas en liña recta, chegaríamos a Barcelona, que non é pouca cousa para facer ese mantemento, iso tamén hai que dicilo. E por último, é certo que hai moitísimas propostas, tú decías, Silvia, vía proposicións, vía mocións, mesmo vía rogos que se presentan nos plenos, pero hai que dicir, por exemplo, que nos orzamentos 2016 non se contemplou ninguna das proposicións ou das mocións presentadas por ningún dos partidos da oposición neses orzamentos. Quer dicir que no 2017, sí, o 25% de todo o capítulo de investimentos eran proposicións e mocións que se presentaron, se debatiron e se aprobaron no pleno, e teño que dicir que o 45% desas pois eran propostas e mocións presentadas polo Partido Socialista e aprobadas en pleno, non? Por lo tanto, isto é o primeiro, é dicir, a nivel macro, eu sinto que se perderon unha oportunidade de ouro para chegar a ese consenso a través dese plan de investimentos de financiamento a 4 anos que podería ter establecido pois unha sinal clara de que tipo de cidade queríamos entre todos e todas. Insisto, con absoluta independencia da legitimidade de Compostela Aberta para decir, nos queremos gobernar sós, queremos ter a única responsabilidade sobre a execución e a xestión do orzamento. Ben, pois se pasamos a Rubén, eu quería aclarar, por se algún dos espectadores se perde, falaba Paco da EDUSI, é unha estrategia de desenvolvemento urbano que ten fondos europeos para que nos centremos. Rubén, a súa análise. Vamos a ver, a min gustaríame comentar catro cousas e previamente dicir que, bueno, eu creo que Rafa é un dos concelleiros do grupo de goberno máis prudentes a hora de facer anuncios de obras e demais, e ademais dos máis resolutivos, non? Por tanto, o que vou dicir non é tanto pola acción do concelleiro en concreto, sino globalmente da acción de goberno, non? Eu creo que hai 4 cuestións que son sustantivas en todo este debate. Primeira, este é un goberno non vende agora, isto ven de máis atrás, pero se siga a manter e incluso a agravar. É un goberno con moi baixa execución no capítulo de investimentos. O orzamento do Concello ten unha serie de capítulos para entendernos todos. Hai uns capítulos que son para pagar a auga, a luz, os salarios dos funcionarios, por suposto que eso se executa prácticamente todo, e despois hai un capítulo que depende a súa execución da pericia do goberno de turno, non? Que é o que ten que ver cas obras, cos equipamentos, co que pode gastar o Concello. Bueno, o ano anterior, que é o último ano do que temos datos, no ano 2016, o grado de execución do capítulo 6 de investimentos foi, en datos oficiais, do 22%. É dicir,
de cada 100 euros que tivo o goberno para facer obras e equipamentos, quedaron 78 sin executar. Vale? Non porque sexa un goberno aforrador, sino porque non foi capaz de sacarlos adiante pola razón que sexa que despois entraremos. Pero que incluso é peor ese dato oficial, 22%. Si temos en conta que nese 22% se inclúe a multa, a sanción que hai a respecto do Parque de Bombeiros de Salguiniños, que non é unha obra nova, a execución real foi entre un 16 e un 17%, é dicir, un grado de execución moi pequeno. Segunda cuestión, apuntaba por encima a Paco, non? Claro, é que o pouco que se executou son proxectos que veñen do Partido Popular. Quer dizer, as 4 grandes obras, despois aquí Rafa hai que recoñecerlle que ten feito moitas cousas en pistas do rural que non son menores, en cuestións de mantemento e demais, pero o que son grandes obras de urbanización, de reurbanización ou de reposición no que ten que ver con Santiago son 4: Carretas, Montero Ríos, Castrón de Ouro e Vistalegre. Moi discutible o acabado desas obras, pero son 4. E esas 4 son obras iniciadas polo Partido Popular. Pero é que as outras 4 ou 5 que nos anuncian agora, Avenida de Vilagarcía, Castrón de Ouro, Rapa da Folla, Batalla de Clavixo, Tria Castela, son todos proxectos que tamén veñen do Partido Popular. Non? Por lo tanto, eu creo que, tendo en conta que levamos 2 anos e medio de mandato, que estamos na recta final deste mandato, pois a verdade é que a impronta propia dun novo goberno pois quedará para o final, si queda, pero bueno, xa estamos un pouco na reta final. Terceira cuestión, mantemento. Claro, comentaba Rafa unha cuestión que non é menor, non? É certo, pois está máis de actualidade que nunca con esa intervención do señor Montoro do Concello de Madrid, do tema da regla de gasto, de todo o que ten que ver a imposición que se fai desde o goberno español aos concellos con independencia de que teñan capacidade económica ou non de restringir as contratacións e, por exemplo, o que nós chamamos taxa de reposición de efectivos, que cando se xubila alguén nun departamento, que aínda que ti tengas diñeiro para sacar unha nova praza, o goberno español non te deixa, eso é así, para este goberno e para calquera outro. Pero, bueno, o que é certo é que no seu día nós fomos moi críticos co Partido Popular, e en concreto, naquel momento, co señor Alejandro Sánchez Brunete, que era o responsable, a respecto do tema do mantemento, non? E o Partido Popular fixo unha cosa que ata aquel momento non se fixera, que fora privatizar ese mantemento, non? O que decía o señor Alejandro Sánchez Brunete, que ademais é unha persona liberal convencida, como acaba de dicir, entende, pois que non é ningún problema iso. E, bueno, nós temos un problema ca brigada, o que vamos facer é sacar un concurso público e tal. Bueno, nós fomos moi críticos con ese modelo, pero basicamente o que fai Compostela Aberta é, con ese modelo do Partido Popular, ampliar a cuantía. Donde Alejandro poña 300.000, Compostela Aberta pon 1 millón de euros. Pero nós creemos que a medio prazo a política de mantemento, e coincidindo con Rafa niso, que eu creo que é unha das grandes esquecidas. Para mí é moito máis importante a política de mantemento que o que teria que ver con novos equipamentos. Eu aseguro que a xente que nos está vendo, pois o futuro da intermodal, do novo aeroporto e tal, sabendo que son moi importantes, que son estratégicos, importalle relativamente pouco. Ora, se ten unha lousa ao lado da casa e despois de 3 anos sigue sen arranxarse, se a farola que ten diante do garaxe non funciona e chama o Concello pero non se repara, se a fochanca que hai na calzada, eso sí que lle condiciona o seu día a día e incluso ten problemas de seguridade tanto para peóns como para vehículos. E por último, hai unha cuestión na que non se ten avanzado nada e para mí é unha das claves, non? Eu son partidario de que as administracións públicas asuman directamente a xestión dos servizos públicos. Mentras eso non sexa posible, e mentras haxa servizos externalizados, e o Concello de Santiago ten servizos moi importantes externalizados, quero dicir, a auga, o lixo, a iluminación pública, os parques e xardíns, bueno, toda unha serie de cuestións, eu o que creo que hai que inspeccionaros, porque é un escándalo. Non desta corporación, isto sí que non é responsabilidade de Compostela Aberta, que vende antes. Eu podo te asegurar que no Concello de Santiago non é que haxa pouca inspección, é que non hai ninguna. Non hai ninguna, e isto afirmo aquí e en calquer sitio, non? Entonces, o primeiro que hai que facer é inspeccionar. Nos propuxemos a creación dun servicio de inspección. Poño un exemplo e remato. Se o prego de contratación di que os contenedores do ámbito urbano de Santiago hai que limpiálos unha vez ao mes, hai que limpiálos unha vez ao mes. E se todos sabemos que non se limpian unha vez ao mes, pois habrá que sancionar a empresa e terá que haber alguén que levante acta de que non se está limpiando unha vez ao mes.
Se a empresa X ten que prestar o servicio de determinada maneira e todos sabemos que non se presta, pois alguén terá que levantar acta, oiga, mire, isto non se está facendo ben. Entonces, eu coincido que na política de mantemento pois, se dan unha serie de circunstancias. Unha, eu creo que non se prestou a atención que se debera, eu creo que houve obras que tiveron uns estándares de calidad que non se corresponden co contratado e non se teñen feito as reclamacións oportunas no seu día. E terceiro, eu creo que na política en xeral das subcontratas do Concello, o Concello non exerce como mínimo a función de inspección e de fiscalización desa acción. Non? E eu quero dicir unha cousa, cando esas empresas non cumplen co seu traballo, están defraudando cos impostos e co traballo e co que pagan todos os veciños e veciñas. E, por tanto, eu creo que esa é unha das grandes asignaturas pendentes que ten este Concello, a inspección e a fiscalización dos servicios externalizados. E creo, sinceramente, que se teñen dado poucos pasos nese sentido e vou dicir o ultimísimo. Estou convencido, eu xa o teño trasladado así o alcalde do grupo de goberno en varias ocasións, que non habería diñeiro mellor gastado no Concello de Santiago que o de creación dun servicio de inspección. Que co que se invertiría aí e co que revertiría en un mellor funcionamento do transporte público, da limpeza, do alumeado, do rebacheo, etc., estaría requete amortizado. Ben, pois corroboro que Rubén Cela ten dado máis unha rolda de prensa aos medios sobre ese asunto de que se supervisen esas contratacións externalizadas. Era unha idea que tamén apuntaba agora Alejandro dende o PP. Rafa, imos responder un pouquiño o que escoitamos na mesa. Se lles parece, dividimos un pouco as cuestións entre a parte do que é o mantemento, obras importantes que se fixeron na cidade de reurbanización das que tamén se ten falado agora nesta quenda de intervencións, e logo se nos queda tempo, se lles parece, tamén falamos dos orzamentos, do que se destina a estas actuacións e do que finalmente se executa, que tamén é unha cuestión que estes días Paco nos estivo apuntando sobre ese capítulo de investimentos. Así que, Rafa, pode vostede comezar, falaban dos vados, do problema que houve coas fochancas e desa supervisión do contrato ou do servizo de mantemento. Bueno, vou intentar a ir por partes, entre outras cousas, porque nesta mesa sacaronse algunhas cousas nas cales eu podo incluso chegar a coincidir, non? E, ademais, creo que, por exemplo, en cuestións como, por exemplo, pode ser o mantemento, se poñemos todos un pouco da nosa parte, se poden chegar a consensos. Alejandro comentaba aí un tema que é contradictorio. El di, defende, non, que tal e como di Rubén, como liberal, que empresas externalizadas poidan facer os servicios, pero que falta un maior control por parte, digamos, do Concello. Por parte, con quen? Con que xente? Si levamos un ERE encuberto no cal se desfixeron un montón de no cal moitos funcionarios remataron os seus contratos e non se poideron suplir, é dicir, cando eu estou completamente de acordo con Rubén, eu creo que a gran asignatura pendiente que ten o Concello de Santiago é a supervisión dos grandes contratos que están externalizados e que a día de hoxe, pois un contrato como o do lixo, non de agora, de hai moitísimos anos, está controlado por unha persoa, por un técnico municipal, non? Implica que non está controlado. Claro, é dicir, pero como a eso podemos ir vendoas absolutamente todas. Claro, eu agora, por exemplo, para o contrato de conservación e mantemento que teño de baches, utilizo a brigada de vixiantes. É dicir, a brigada deixou de facer a función que históricamente tiña, que era a de facer reparacións, para facer a función de vixiantes. Por lo tanto, os capataces que teño ahora mesmo están no contrato de baches, no contrato de mantemento de edificios, porque absolutamente non só aquí se falou de beiras rúas e máis de aceiras, pero tamén temos unha cantidade de edificios, centros socioculturais, colexios, é dicir, o mantemento, por decir unha maneira, alberga unha cantidade inxente de cousas. Entón, é moi amplio. Moi amplio. Entón, eu creo que, ademais, creo que xenera certa, porque creo que se ve, creo que é unha das cousas nas que, olhe, pois, usted cumpla, que en realidad non é deixarlle máis que pedirlle o que se comprometeron a facer, que tampouco se trata de meterlles aquí en cintura, simplemente, olhe, señores, ustedes se comprometeron a facer isto, fagan isto. E iso está tamén moi limitado porque se están vaciando os servicios no Concello dende hai un montón de anos. E todas as contratacións que se están podendo
podendo facer son a través do programa. Eu fixen unha solicitude ao Departamento de Personal solicitando poder ampliar a brigada. E a contestación foi no, en todos os momentos, porque a legislación non o permitía. Agora estou intentando a ver se a través dun programa podo introducir algunha pequena cuadrilla que me permita facer traballos pequenos independientemente do que teñamos externalizado. Pero non deixaría de ser outro parche, porque os programas tamén pois, son un ano ou son, é dicir, son de maneira temporal. E eu creo que o Concello ten que garantizar ademais tranquilidade, porque non hai posibilidade tampouco de inmediato de que de repente convertir todo no público, pero eu creo que Alejandro estarás de acordo comigo en que unha brigada de 20-25 persoas para facer o esencial, eu creo que é mínimo. Total, de todas formas, as grandes infraestructuras e as grandes obras vamos a ter que seguir todavía tirando de externalizacións, non? Agora, o mínimo, o básico, que é que che diga, oye, pois fundiúseme aquí isto, ou se me estropeou unha porta ou unha manilla, non teñamos que estar pendientes pois nin de empresas subcontratadas, que ademais o da subcontratación, durante o período que non se resolven os contratos, o Concello se queda completamente desatendido e pasou en innumerables ocasións nestes últimos anos. Se termina o contrato e hasta que se saque un, aí pode haber responsabilidade do goberno de turno de que diredes, pois se saca en tiempo e forma. Houve moitos contratos que históricamente, non estou falando nas etapas, que se sacaron en tempo e forma e despois se demoraron porque durante a tramitación ou a licitación se quedaron no aire. Durante ese tempo, o Concello de Santiago está completamente vendido. Non ten maneira nin capacidade de poder resolver pois os asuntos que son básicos. Eu creo que este é un tema que temos que resolver. Logo, con respecto ás prioridades, para min en isto sí que coincido co que fixo Alejandro ao principio, eu son da filosofía de manter o que temos antes de meternos a novas infraestructuras. Aquí, pois, casi sempre, non, nos medios de comunicación, pois por cuestións suele salir pois o ensanche e a zona e o casco vello, non? Pero Santiago pois ten unhas zonas periurbanas, non? Que é estas zonas que pois que están entre o rural e a cidade, que incluso en algún caso hasta está en peor estado co rural, pendiente de que se amplíen, digamos, esas urbanizacións, e logo temos un rural que hai que olvidar que son 15.000 veciños, 21 parroquias repartidos en innumerables núcleos e que teñen unhas necesidades tamén diarias de conservación e mantemento. Aún por encima o mantemento vai sempre destinado a unha área de gasto que, tal e tamén como se comentou aquí, se limita por parte do Estado. Eu prefería meter 2 millóns máis de euros en mantementos e non 2 millóns en investimento. Eu, personalmente. Por qué? Porque creo que lle sácaselle moitísimo máis rendemento e eres capaz de resolver moitísimas máis cousas das que se fan pois con obras, non? Por exemplo, durante todo o mandato anterior, con unha brigada completamente desaparecida, sin contratos externalizados, por exemplo, no rural, as únicas pistas que se asfaltaron eran as que se metían en proxectos ou no POS, que tardan pois un ano e medio ou 2 anos en executarse. E, mentras tanto, nin tan siquiera había capacidade de tapar un bache, non? É dicir, esas cousas que pode volver a pasar no Concello é o que eu creo que temos que intentar minimizar pois o máximo posible e, sobre todo, facendo esforzos en dedicarse aí. Hai unha cousa que lle escoito sempre a Paco e a Rubén, non? É que vos facedes as obras do PP e logo non se fai Castrón de Ouro. É que o que me parece surrealista é que a estas alturas estigamos sin... Si me permite, solo un matiz. Por suposto que hai que facer Castrón. Castrón de Ouro parece Beirut nos peores anos, non son fochantes. Parte unha reivindicación histórica. É unha cousa, é unha aberración que está así. Eu non digo que se faga Castrón de Ouro, só faltaría que non se fixe Castrón de Ouro. O que digo é que xa tiña que estar feito. Que xa tiña que estar feito, quer dicir, que era un proxecto que xa estaba rematado no seu día no goberno do Partido Popular e 2 anos e medio despois debería estar xa feito e o que se debería estar facendo é implementando novos proxectos porque hai moitos outros Castróns de Ouro, non? Pero que no caso de Castrón de Ouro, eu levo falando de Castrón de Ouro, creo que o primeiro anteproxecto que vin eu de Castrón Ouro era de María Pardo, de concelleira de urbanismo, hai polo menos 4 anos. Como mínimo 4 anos, non? Entón, claro, non digo que só faltaría, e creo que todos os proxectos que tiña plantexados o PP son proxectos que fan falta, quer dizer, quen cuestiona que fai falta a Avenida Bella García, Castrón de Ouro, Batalla de Clavixo, vamos,
Solo faltaría o único No, eu digo porque o único que replicaba había Rafa, moitos proxectos, pero ningún deles contaba con No, dotación orzamentaria. pero eu digo- Entón, claro, eu tamén agora me podo dedicar a encargar 25 proxectos, decir que son proxectos que eu poño encima da mesa, non? Pero o importante é dotar eses proxectos de Non dixen orzamento eso. para que se fagan. Non dixen eso, dixen dos 4 que están feitos a día de hoxe estaban 3 iniciados, que era Carretas prácticamente rematado, Vista Alegre, que mellor non falar de Vista Alegre, Carreira do Conde, mellor Bueno, esperemos que podamos falar. mellor tamén non falar de Castrondouro, e o que implementaron, polo menos na fase de execución, na súa totalidade, pois o novo goberno foi Montero Ríos, non? Entonces, 2 anos e medio, eso é o que está feito. Ahora, o que se nos anuncia, pois, unha serie de proxectos que eu digo que están todos ben, que son todos necesarios, pero o único que intento dicir é que veñen todos de bastante vello, Ben, rematamos, Rafa, Sí, ou sí, algo sí, máis sí, que no, apuntar, ou se non continuamos por aí? Continuamos, que Continuamos. temos pa un ratito. Pois, se queren puntualizar algo sobre o mantemento que estamos falando, se non continuamos con Algo obra. que comentaba Rafa respecto a las dificultades para supervisar, ¿no? En muchas ocasiones, Rafa, los problemas de falta de supervisión no son problemas que deriven pues, de una falta de personal en el ayuntamiento. En muchas ocasiones son problemas de pura negligencia política del concejal responsable. Por ejemplo, hoy el Grupo Municipal Popular ha denunciado una situación, no tiene que ver con las obras, pero sí tiene que ver con la falta de supervisión, y es que el transporte urbano en Santiago pues, ya no tiene contrato. Esto no quiere decir que los autobuses no vayan a salir y a recoger gente, pero ¿esto qué quiere decir? Bueno, pues esto quiere decir que nos hemos quedado sin un instrumento pues, para controlar si los autobuses hacen el servicio como lo tienen que hacer, para controlar que los autobuses estén limpios, para controlar que se dé la información a los usuarios, para que la empresa que está obligada a reparar los postes siga reparando los postes. Bueno, pues nos hemos quedado sin unos mecanismos de supervisión y eso no es, desde luego, responsabilidad, te lo aseguro, de que falte personal, porque esto, es decir, en Tusa hay un personal muy cualificado y un personal que casi diría que puede con todo y con grandes sobrecargas de trabajo. Es un problema de negligencia política en muchas ocasiones. Después, en segundo lugar, hay que decir que, oye, que en última instancia, no digo que esto tenga que ser lo normal, pero en última instancia, si tú quieres supervisar la calidad de una determinada actuación, incluso puedes contratar también, externalizar la certificación de la calidad, ¿no? Esto también hay que decirlo así. Y después que hay que desmentir un poco esa idea de que no hay personal en el Ayuntamiento de Santiago. Pero si era tan fácil, Alejandro, perdona, ¿por qué non o fixestes? Perdona. Y después lo que hay que decir es que hay que desmentir esta idea de que en el Ayuntamiento de Santiago no hay personal, no hay personal. Es cierto, oye, pues que el ministro Montoro pues promovió en su momento unas medidas de ajuste, eso es evidente, que tenían una cierta razón de ser. Pero oye, el Grupo Municipal Popular ha presentado precisamente hoy una pregunta para que se ponga negro sobre blanco la cantidad de personas, de personal funcionario que se ha incorporado al Ayuntamiento en los 2 últimos años. Porque al final no es tan fiero Montoro como lo pintan. Al final hay contratos de interinidad y hay contratos programa. Pero en definitiva, que la falta de supervisión yo no se la achacaría a Montoro. Montoro vale para todo, como valía Aznar para todo, toda la culpa de Aznar, a todo es culpa de Montoro. Pero hay que asumir a veces las propias responsabilidades. Y yo creo que hay que hacer esfuerzos en lo que es, bueno, pues el aseguramiento de la calidad de las obras o de los mantenimientos que se contratan. Y no lo digo especialmente por ti, pero hay compañeros tuyos que fracasan absolutamente y que son absolutamente negligentes en este propósito. Paco, que apuntamos por a súa Bueno, pues o banda? primeiro Sobre, é non que- sei se quere falar sobre mantemento ou sobre xa grandes Imos falar de obras. mantemento de obras, pero primeiro gustaríame decir, claro que o mantemento é moi importante, pero bueno, para esta cidade ten sido importantísimo o orbital. Para esta cidade ten sido importantísimo os accesos ao polígono do Tambre. Para esta cidade ten sido moi importante e aínda queda pegada, pois, por exemplo, o derrube do edificio Castromil e todo o que significou para o desenvolvemento da nosa cidade. Non? Polo tanto, hai que manter a cidade, pero hai que facer cidade tamén. Non? Hai que ter un proxecto de cidade para desenvolver. Dito isto, bueno, eu non teño moi claro, eu comparto unha cosa, non teño moi claro se o mellor é un servizo de inspección ou ben persoal dentro de cada departamento que coñeza exactamente as subcontratas que se teñen que controlar. Pero sí que estou de acordo con unha cousa que non solamente depende do Concello de Santiago. É dicir, en xeral existen moitas administracións que están convencidas de que cando ti subcontratas podes te esquecer absolutamente de todo. Non, a responsabilidade sigue sendo túa. E, polo tanto, ti tes que controlar o desenvolvemento desas subcontratas, sí ou sí. Por lo tanto, ao custe da subcontrata hai que engadir o custe da inspección e ao custe do control. Non?
chamaba a atención que decía, isto vai ser unha brincadeira, decía Alejandro, dentro do seu plantexamento neoliberal, pero decía, bueno, claro, hai que controlar ben as empresas, non? Hai que controlar ben as empresas, non se pode fiar moito delas. Está ben iso de facer ese recoñecemento. Sí, bueno, pero o seu beneficio dáse a entender un beneficio por non cumplimento do contrato. Claro, parece que está en ribadelas. Bueno, Paco, porque rápidamente se despistan. Bueno, Eso é evidente, non se pode negar a realidade. Debería funcionar. Claro, cando falamos de que pois había que facer as obras, por suposto que sí, ninguén vai decir que non había que facer, pois rematar a Rúa de Carretas, que non había que facer Vista Alegre, que xa falaremos de Vista Alegre, que non había que rematar Montero Ríos, que non hai que facer Avenida de Vilagarcía, que non hai que facer Castrón de Ouro, que non hai que facer Batalla de Clavijo, por suposto que sí. O que pasa é que, claro, cando un di, no, teño que priorizar porque non hai diñeiro para todo, pero un presenta que somente executou o 18% do orzamento 2016. E eu quero lembrar que foi un orzamento, eu lembro perfectamente a Compostela Aberta como pedía dúas cousas. E as dúas cousas tiñan a súa lógica tamén. Unha era, home, non nos fagades sendo o partido que ganamos as eleccións, non nos fagades ter que xestionar un orzamento prorrogado do Partido Popular. 2. Non desnaturalicedes a nosa proposta de orzamentos. Bueno, e así se fexo, é dicir, nós, por exemplo, abstivémonos e se aprobou exactamente o orzamento que quixo a Compostela Aberta. Claro, a responsabilidade dese orzamento e da súa execución é exclusiva de Compostela Aberta. Claro, cando ti rematas 2016 e te atopas con casi 8 millóns de euros en gastar, pois claro, dicir que non hai diñeiro para isto ou para aquelo, pois a verdade é que, a lo mellor, o que hai que facer é gastar ese diñeiro. Eu sempre digo o mesmo. A cidade necesita que o diñeiro estea na cidade, que estea nas fuchancas, nas beirarrúas, que estea no saneamento, que estea no mantemento, non no banco non fai nada eses 8 millóns de euros, non? O seguinte que gustaríame comentar, home, cando falamos de servizos en contrato, que probablemente eso daría para outro debate, non? Pero claro, cando ti te atopas ca conta xeral que un terzo de todos os servizos que están externalizados están a funcionar sen contrato, pois, home, temos un problema, e hai que asumilo, e hai que tentar de darlle unha solución. Por claro, falaba do 18% Rubén, pero claro, é que investimentos en mantemento de camiños veciñais no 2016, a 31 de decembro, quedou 1.876.000 euros sen gastar, o 76%. Ou, por exemplo, en actuacións en vías públicas, fochancas e beirarrúas, quedaron sin gastar o 69%, case o 70%. Polo tanto, sí que temos un problema de xestión para levar adiante todos estes problemas. Eu teño aquí tamén os datos, se queredes podemos falar deles, do que é a situación ata mediados deste ano 2017. Certo que son 4 meses de execución, pero temos unha execución de investimentos do 8,7%. Pero que, por exemplo, eu podo ver toda unha serie de programas e de proxectos que fan referencia á pavimentación de obras públicas que ten gastado o 15% en 4 meses. Ou estou vendo, por exemplo, parques e xardíns, investimentos, se ten gastado 0 euros nos primeiros 6 meses. Ou, por exemplo, teño aquí unha proposta tamén que fai referencia a reparacións, mantemento de edificios e demais, e que se ten gastado o 10% en 6 meses. Por lo tanto, así poderíamos continuar. Claro, non é verdade tampouco que é unha cuestión de un problema crónico deste Concello. Eu lembro perfectamente os datos do 2009, con 67 millóns de investimentos, pensade que tivemos 21 millóns no 2016, ben, con 67 millóns, é dicir, 3 veces máis do que se tiña que investir no 2016, no 2009, con un goberno cun alcalde socialista, un goberno de progreso, BNG, PSDA con un alcalde socialista, que se executou o 45% de 67 millóns, pero que no 2010 falamos de 54 millóns e se executou o 51,2%. Por tanto, tampouco é certo que sexa un problema exclusivamente, digamos, crónico da administración. Depende dos gobernos, depende da capacidade de mover unha maquinaria que ten grandes profesionais, pero que hai que saber movela para executar eses orzamentos e dar solucións aos problemas da cidade. Ben, aclaramos tamén que Paco fala de 4 meses executados de orzamentos deste ano, porque non se pode contar o semestre, o primeiro semestre do ano completo. Os primeiros porque é o tempo que se tardou en aprobar os orzamentos, entrar en vigor máis tarde os orzamentos, esa é a cuestión. Por iso non facemos trampas, non facemos trampas cando falamos dos datos.
Pois, eu creo que algunha trampiña si se fan, non? Cando se poñen os datos encima da mesa, non? Porque A ver, tócalle a ver, vamos a deixar que apunte algo Rubén, Son os que así vostede, Rafa, xa contesta a todo Vale, o que lle dixeron No, na mesa. eu dúas cuestións, porque eu creo que hai veces que cando falamos algunhas cousas é difícil que se nos entenda para que nos está vendo sin contextualizalas un pouco, non? Que o que pasa cando o Concello de Santiago subcontrata algo, non? Non quero poñer nomes e apelidos, non? Entón, dame igual que sexa o mantemento dos parques e xardíns, da recollida do lixo, do mantemento das farolas ou de calquer outro servicio que actualmente está externalizado. Que fai o Concello de Santiago? O Concello de Santiago di, pois mira, ou porque non podo ou porque non quero, decido que vou subcontratar a unha empresa para que me xestione isto, vale? Entonces, cando eu fago iso, saco uns pregos de contratación, non? Neses pregos digo, bueno, pois, para a prestación deste servicio, como mínimo, necesito todos os días 20 máquinas, imagínate, e 20 operarios, non? Entón, que me oferte a mellor oferta o menor precio, pois vai ser a adxudicataria, vale? Toda esa fase, eu podo asegurar aquí que no Concello de Santiago, agora e antes, pois se fai, non vou dicir con todas as garantías, pero desde logo con moitísimas garantías e desde logo con moitísimas máis garantías que noutros concellos. A empezar porque a oposición forma parte das mesas de contratación, desde sempre, cousa que non pasa en todos os concellos. E desde o meu punto de vista é un mecanismo máis de garantía e de control, que, por certo, a nova lei de contratos do sector público, que vai aprobar o Partido Popular, vai eliminar esa presencia nas mesas de contratación, pero, bueno, eso daría para outro debate. Entón, creo que o Concello é moi estricto en verificar que gaña, por decirlo así, a mellor oferta, vale? Entón, se comproba todo, se moi meticuloso, pum, pim, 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 pam. Que pasa? Cal é o problema? Que eso todo é até o día que se asina o contrato. E o problema empeza o día despois de que se asina o contrato. Porque todo ese control, toda esa fiscalización que hai hasta que se asina o contrato, o día que se asina o contrato, si te he visto non me acuerdo. E como comentaba Rafa, pues no mellor dos casos, tes un funcionario para controlar todo un servicio externalizado, pois que é inmenso. Entón, cal é o problema? O problema é que pode haber empresas de boa fe que din, bueno, quero prestar moi ben o meu servicio, e quero cumplir con que me poñen os pregos, e vou cumplir a rajatabla ou incluso máis do que me din os pregos. Pero pode pasar e pasa que as empresas que din, oiga, mira ti por donde, eu tiña que sacar 15 máquinas, pero que si saco 10, aforro a gasolina de 5, e é diñeiro que gaño, un mes, outro mes, e teño unha concesión a 5 anos, pois é moito diñeiro. Mira, é que eu tiña que sacar 20 operarios, pero se saco 5, ou se me xubila algún e non cubro a baixa dese operario, pois é moito diñeiro que me embolso. Entón, cal é o problema? Que ou hai unha fiscalización de todo eso, ou é diñeiro, e eu quero dicirlo así, taxativamente, que se nos rouba a todas as persoas que pagan impostos. Vale? Entonces, eu o que digo é que non hai control. E non é de agora, é de sempre, e que é un problema que existe nesta administración, e hai outros concellos grandes, pois que teñen departamentos específicos para controlar isto, ou incluso que externalizan, eu non estaría de acordo, pero bueno, unha posibilidad, que externalizan a fiscalización deses servicios. Bueno, é unha cousa. A outra que comentaba Alejandro, eu podo entender que na baixa execución hai unha parte que é estrutural, vale? Porque non hai ningún goberno na historia recente do Concello de Santiago que executara, imagínate, o 80 ou 90% dos orzamentos de investimento. Entón, eso sería mentirlle a opinión pública. Se eu cando digo que este goberno executou o 16 ou de intentar deixar entrever que outros gobernos executaban o 80, eu estaría mentindo. Eso non é verdad. Hai un problema estrutural, pois, por como funciona o propio Concello, como funcionan os departamentos, polos tempos de tramitación, hai unha serie de cuestións que fan que nunca se chegara a niveis de execución, pois que chegaran nin o 80, nin o 90% por asomo. Eso é certo. Ahora, hai outros problemas que son responsabilidade única e exclusiva do grupo de goberno. E Alejandro apuntaba un, que son os contratos. A mí non me entra na cabeza, e iso é unha cuestión exclusivamente que depende do grupo de goberno, que agora mismo, como mínimo así de memoria, as pistas de pádel están sin contrato. E ollo, iba a decir unha cousa, mellor non a digo. Pistas de pádel sin contrato.
Bueno, se quere dicila, No, pero deixamos pero así digo que eso a intriga. no, porque a ver, eu creo que non é unha cuestión menor, vale? En cuestión de seguros de responsabilidade civil ou outro tipo de cuestións. Bueno, pistas de pádel sin contrato. Centros socioculturais, máis de 2 anos sin contrato. E, por certo, veremos, porque está en trámite de adjudicación, pero parece que non vai para corto. Hora e guindastre, mellor non falamos. Outros 2 anos sin contrato e a ver como acaba eso. Escola Infantil de Salgueiriños, sin contrato, co curso empezado desde principios de setembro, todo eso sin contrato. O sea, quer decir, non hai contrato. O sea, hai unha empresa prestando servicio, pero non ten contrato. Nun tema tan sensible como a educación de nenos de 0 a 3 anos. Matadoiro municipal, sin contrato. E poderíamos estar así nunha serie de cuestións que eso sí que non ten que ver cos problemas estruturais do Concello. Eu creo que non, Entón, Rafa. por que a Luz estuvo tantos anos sin Mira, contrato cando estaba... eu digoche, Rafa... Eu insisto, a Luz, sabes Rafa, que é o sí. recoñecemento extrajudicial de crédito máis grande pero es que que- levamos a Xunta de Goberno todos estos anos. Estaba o contrato sin regularizar desde sempre. Pero escoita unha cousa, Rafa, mira. Millóns, miles de Pero euros. escoita unha cousa, vouche poñer un exemplo concreto deste tema. Mira, as luces de Nadal. Porque a nós non nos gusta ter esos en contra. Pero escoita unha cousa, Rafa. Sábelo. Luces de Nadal, que a min ni me veñen ni me van, non? Pero bueno, claro, ou se poñen ou non se poñen, vale? Eu podría respetar a opinión dun goberno que dice non vamos poñer luces de Nadal, por a razón que fora. Podería respetar a opinión dun goberno, como se dixo o primeiro ano de goberno de Compostela Aberta, que decía vamos a poñelas moi poucas e moi pouco tempo por aforro enerxético. Podría respetalo, compartilo ou non, pero respetalo, é unha opinión política e, oi, para eso goberna, non? O problema é cando se licitaba moi tarde. Entón, ao licitarlo moi tarde, pois empezaba moi tarde, os comerciantes se queixaban, bumba, Este ano xa están axudicadas, incluso, E eu teño que dicir, parabéns ao grupo de goberno, porque tomaron nota de facer mal as cousas durante 2 anos, se dixo, como se tens que empezar en verán a tramitar isto, pero que non pode ser é que para o próximo ano, pois na Ponte da Constitución, non se pode facer o prendido das luces de Nadal. E certamente este ano tomouse nota, licitouse con moitísima antelación e hoxe xa están adxudicados a día de hoxe as luces de Nadal. Entonces, eu creo que unha boa actuación por parte do goberno municipal que demostra que se faz as cousas con antelación, pois se poden cumplir. Hoxe, poño outro caso, Escola Municipal de Música, é imposible licitar a tempo para tal, non? Ou outro tipo de cuestións que ti sabes con un ano de antelación que teñen que estar licitadas, xa non digamos todo o peliculón que levamos vivido co tema dos comedores escolares ou demais, non? Entón, eu creo que hai unha parte que obxectivamente responde a problemas estruturais, pero os problemas estruturais, tampouco se resolven simplemente dicindo que son estruturais, que algún día habrá que intentar meterlle algo de man ás cousas, non? Pero, bueno, que son problemas estruturais e que non son responsabilidade, cando menos exclusiva, do actual goberno, sino que veñen máis de atrás, eso é así, e despois hai outra serie de cousas que, sinceramente, creo que con independencia de que ese departamentos que funcione mellor ou peor, pois que, sobre todo, quen ten unha responsabilidade de goberno, ten que velar porque as cousas estén. E hai algunhas, con toda sinceridade. Eu, por pôr outra vez o exemplo das pistas de pádel, non será polas veces que en privado, en público, en tal, por favor, resolvan eso. E se puxeron incluso mecanismos concretos para poder resolverlo, non? Ou outro tipo de contratos, pois que a mí non me entra na cabeza. O sea, a Escola Infantil de Salgueiriños leva desde o mes de abril sin contrato. Mire, que usted sabe como mínimo con un ano de antelación cando remata o contrato, e que non hai excusa posible, vale? E iso ahora mismo está en procedimento de adjudicación, que se resolverá, pois non sei, dentro dun mes ou cando cuadre, a mitad de curso, e a mitad de curso, pois é posible que cambie a empresa que xestiona a guardería de nenos de 0 a 3 anos. Bueno, pois eu creo que eso é evitable e que en grande medida pois ten que ver cos departamentos, e hai departamentos, e no caso concreto este de educación, pois ten un problema concreto que precisamente non é pequeno, pero con carácter xeral eu creo que hai unha falta de previsión a respecto do remate de algunhas cousas. E o que sí que se demostrou, e remato con isto. Seguimos abreviando, que nos estamos desviando do tema. O exemplo, por exemplo, este das luces de Nadal,
e que cando se toma nota e se espabila e tal, pois as cousas funcionan de outra maneira. E eu creo que o propio Rafa é un exemplo disso, quer dizer, hai que ver, bueno, pues, cal é a situación do mantemento de determinadas cuestións e cal é hoxe, non? Entón, iso tamén o que se demostra é que cando hai vontade e se pon empeño, pois as cousas poden facer mellor, non é un problema absolutamente estrutural, non? Ben, a ver, Rafa, vamos a centrarnos porque quería vostede contestar algunhas cousas, non sei que dicía antes de algunhas trampas, de datos que nos daba Paco. Cando se di trampas, non? A ver, antes se comentaba aquí que, é dicir, executar o 100% dos investimentos é imposible por varias razóns, non? Entre outras cousas, porque o importe de licitación nunha obra é un, e logo, pois, queda adxudicado a outro precio, polo tanto, xa difire, non? Hai dúas cuestións, eu non me sinto orgulloso do dato de execución, xa o dixen sempre, xa o teño dito en innumerables ocasións, eu pois son o primeiro interesado en que me gusta mover as cousas e intento mover as cousas, non? Porque, bueno, por exemplo, no capítulo de orzamentos dedicados a mantemento, pois superamos o 90% de investimento, non? Non todo foi tan malas noticias, pero houve dous factores que sí que nos influíron, partindo da base de que se entramos expediente a expediente, pois houbera algún expediente que se puido haber movido con máis axilidade ou menos axilidade, pero o grueso, digamos, da inexecución de parte do orzamento nestes 2 anos veu, por un lado, pola introdución dos fondos EDUSI, que falamos antes deles, e que son 10 millóns de euros, e que foron pois aprobados, de feito non podemos dispoñer dos fondos ata hai apenas semanas, e é o momento no cal se lanzan eses proxectos, non? Proxectos que, por exemplo, no caso de Castrondouro está orzamentado con 1,5 millón de euros, non? Ese, dende que se inicia a licitación, son 6 meses aproximadamente dende que se aproba en Xunta de Goberno ata que se asina o contrato. E logo outras semanas para preparar, é dicir, cando nos estamos dando de conta, xa prácticamente estamos en final de ano e executamos só unha parte que quedaría para máis pa diante. Aún así, eu creo que o ano que ven vai ser un ano bastante mellor a nivel de investimentos, creo que se están sacar ou vamos a intentar sacar un volumen de obras pois importante para que ese dato que recoñezo que non é do que máis orgulloso nos sentimos se corrixa e se mellora. E logo hai unha parte do orzamento de investimentos que ten que ver pois coas cousas que quedaron pendientes de urbanizacións vinculadas pois á área do urbanismo, que por exemplo o desmantelamento neste caso de Emovisa, pois creo que perxudicou moitísimo a que haya aí un montón de partidas que levan un montón de anos que le están pendientes de que haya determinado tipo de desenvolvementos urbanísticos para poder tirar delas, pois, por exemplo, eu creo que foi un gravísimo erro que foi desmantelar esa empresa que era a que se dedicou ou a que permitiu que durante moitísimos anos se fora desenrolando urbanísticamente. E aí sabedes que hai partidas que levan aí dende hai varios anos que están completamente paradas precisamente por non ter eso posto en marcha, non? Entón, eu que me intento ou non me caracterizo por sacar peito de todas as cousas que facemos, hai unha cousa que sí é imputable a nós, e insisto, creo que agora estamos collendo un ritmo de volumen de licitación pois razonable, e hai outras cousas que teñen ou se explican, non? Porque parece que non queremos gastar ese orzamento, non? Eu, de feito, non o digo ahora aquí, díxono sempre, cando se pide moitas veces os partidos políticos en que poderíades chegar a consensos, non? Pois un deses pode ser este, non? Eu creo que todo o goberno, independientemente da súa cor, debería de poder ter dereito a executar os seus orzamentos, entre outras cousas, porque na gran maioría dos casos, independentemente de quen goberne, no caso de investimentos vamos a estar máis ou menos de acordo, porque son obras pois que vemos todos os días, non? Aquí, de feito, nadie cuestiona, non se suele discutir se ten que ser ali ou ali, non? Pero sí, creo que é unha das cousas nas que se debe de poder avanzar, non? E a propia normativa vai avanzar. E veremos se a nova lei de contratos, que antes falou aí Rubén dela, que en teoría iba a minimizar un pouquiño eso, eu creo que vai conseguir o efecto completamente contrario se non lle damos unha volta, porque é unha auténtica aberración. Eu, de feito, estou moi preocupado porque, ademais, vai a necesitar tamén un proceso de adaptación da casa á nova lei de contratos e, sinceramente, creo que se finalmente sale para diante a nova lei de contratos, vaise demorar todavía máis, a lo menos inicialmente,
a tramitación das cousas, non? É dicir, que existe, tamén se debe de mellorar a nivel normativo e a nivel legal para poder que todos poidamos, digamos, avanzar ou mellorar nas partidas de investimentos. E a nova lei de contratos, que para min tiña algún dato positivo, non? Como que poidara, pois que se abra pois a que poidan moitas máis empresas acceder a determinado tipo de contratos, etc. Creo que ten outras cousas pois que son tremendamente dañinas. Unha delas que, por exemplo, a oposición non estea presente nas mesas de contratación, o cal é un auténtico, desde o meu punto de vista, un auténtico disparate, non? Porque, tal e como dixo, é o que garantiza que todo o que sale do Concello, independentemente de quen goberne, teña unhas mínimas garantías. Ben, falaban na mesa, Rafa, dese control das empresas que prestan finalmente estes servizos. Non o podo decir de outras áreas, pero sí me consta que vostede anda bastante en riba das empresas que realizan as actuacións nos viais, non? Pero eso non é normal, eu o fago, claro. É que, a ver, eu... Gustanos a declaración de sinceridade. Claro, é dicir, eu non, ao final, por moitas cousas, non é porque, entre outras cousas, me quedo máis tranquilo, non? Indo eu casi personalmente, sobre todo utilizo as tardes e incluso algúns fines de semana, cos partes, e aproveito pois para ver se se comproba ou non se comproba. Pero non debería de ser, é dicir, non debería de ser así, non sei dicir, deberíamos de poder contar cunha infraestructura dentro da casa que poidera asumir eses traballos, independientemente que despois o cargo público, pois si debe, de feito, creo que é a nosa obligación medio facelo. Ahora, non ao nivel que a veces chego eu, porque si vou con libreta, boli, e casi chego ao punto milimétrico, porque calquera día vais a meter nunha máquina directamente. Non, porque, bueno, pois hai empresas que actúan de boa fe, eso é así, que non suelen dar problemas, e hai outras pois que tes que intentar pois facer. Hai motivos históricos para desconfiar. Hai motivos históricos para desconfiar, exactamente. Non quería chegar aí, pero y el Grupo Popular lo tuvo que padecer, como tú sabes. Ben, pois quédanos moi pouquiño tempo, quédanos escasamente 10 minutos, así que non sei se nos dará tempo, sexan breves nesta última intervención, para que lles dea tempo aos 4 de facer unha última intervención, como dicimos. Así que non sei que queren puntualizar para rematar. Alejandro, sí, bueno, ¿qué diría para rematar o debate? Sí, por recapitular un poco, ¿no? En lo que se refiere al mantenimiento, yo lo que le pediría al Gobierno municipal es que la gestión del mantenimiento respondiera a criterios de eficiencia, lo que apuntaba antes, a que no se prorroguen innecesariamente determinados contratos, a que no se paguen sobreprecios, a que no se adjudique a dedo, a que se haga un concurso público pues abierto a todo el mundo, bueno, pues para que el mantenimiento resulte lo más asequible pues al bolsillo de los contribuyentes. Y ya después, respecto a lo que se refiere a las obras, a lo que no me había referido yo antes, lo primero que quiero es darle las gracias a Rubén y a Paco, bueno, pues por reconocer explícitamente que las obras que ahora con carácter inmediato se van a acometer responden a proyectos redactados en su día por el Partido Popular, pero es cierto que las obras no responden a criterios ideológicos, sino a necesidades perfectamente percibibles por todo, ¿no? En cuestión de obras, yo lo que se le agradecería al Gobierno municipal, que en primera instancia, o sea, lo primerísimo sea rematar la obra de Vista Alegre, eso es evidente, y lo primerísimo sea también abordar los puntos negros, porque, bueno, pues pronto esperamos que caigan las lluvias, pero lo que no esperamos es que se vuelvan a producir situaciones como las que se vivieron estos 2 últimos años, y esas son unas obras, Rafa, que yo creo que son urgentísimas. Y ya por lo que se respecta a esos proyectos que nosotros dejamos y que ahora por fin se van a acometer, lo que pediríamos es una especial diligencia. Primero, en lo que son los procedimientos de contratación, que no vuelva a suceder lo que ha sucedido con Avenida de Vilar García, que no es una responsabilidad del PP, el Grupo Popular dejó contratada Avenida de Vilar García, y si faltaba un informe, Rafa, lo que procedía era suspender la obra, pero no dejar de hacer el replanteo y anular todo el procedimiento de contratación. Y lo segundo que pediríamos es diligencia en la ejecución de las obras, porque claro, es decir, dejamos unas obras comenzadas y esas obras al final pues acaban demorando mucho más tiempo. Es el caso de Carretas o el caso de Monte de los Ríos. Vaya por delante que yo soy plenamente consciente de que las obras las carga el diablo y de que las obras al final pues presentan muchísimos problemas, pero yo creo que lo que un gobierno municipal tiene que hacer es lo que no hizo este gobierno municipal pues es en estos 2 últimos años en Vista Alegre, que es por una parte no dar información cuando se producen incidencias y por otra parte el no responder a esas incidencias, porque ya digo, a veces se plantean los problemas y lo que hay que estar es encima. Es evidente que las cosas en cuestiones de obras no se hicieron bien cuando el señor Duarte tuvo que ser removido de su puesto y se le tuvieron que confiar las competencias al señor Peña. Esperemos, por lo tanto, que el señor Peña pues no siga las pautas de su predecesor y haga las cosas con una mayor diligencia.
Ben, Paco, concluímos. Espero Gustaríame que sexa tan rápido como Alejandro. Falaba Rubén de problemas estruturais. Bueno, sí, pero non. É dicir, cando ti o 41% de todo o investimento que tes que facer en tecnoloxías de información, é dicir, en informatizar o Concello, os deixas en gastar, non podes falar exactamente de problemas estruturais. Ou cando é certo que non se chegou nunca ao 80 ou 90%, pero claro, cando outros gobernos, concretamente con alcaldes socialistas, acadan máis de 3 veces o que acadou con Compostela Aberta neste 2016, non é un problema estrutural. E non é un problema estrutural porque falaba perfectamente Rafa dos niveis de execución, concretamente no seu departamento, entre nós, Rafa, agora que non nos escoita ninguén. Ti estás en riba dos expedientes, Rafa. A min constame. Pero non pasa iso con todos os membros do goberno. Esta é a realidade. Comparto plenamente o tema de Movisa, penso que foi, xa o denunciamos no seu momento, un erro, neste caso por parte do Partido Popular, pois eliminar a esa empresa pública, que foi o problema que aínda o estamos a pagar. Pero claro, cando falamos de mantemento e non de proxectos, o meu non podo deixar de lembrar cando a oposición pois non facía máis que insistir no mantemento dos parques e dos xardíns, que Compostela Aberta nos presenta un proxecto da Universidade de Virxinia para o futuro desenvolvemento da cidade verde seguindo o curso do Sare do Sarela. Claro, que, por certo, foi unha exigencia do Partido Socialista nos pregos a Cespa. Pero, claro, a falta de mantemento en parques e xardíns é unha evidencia. Podería comentar o Restollal, o Parque de Salgueriños. E despois tamén, no que foi o desenvolvemento. Bueno, Rúa Carretas tivo todos os problemas de xestión do expediente que te podas imaginar. Vista Alegre, paralización, retrasos, datas de incumprimentos, os bloques 9, 11, 13 fora do que foi o contrato. Montero Ríos, problemas cos servizos, problemas cos pluviais, problemas co xiro dos autobuses. É dicir, claramente, o que hai que facer iso, estar en riba claramente dos problemas, en riba das obras, en riba do mantemento. Moi ben, uns minutiños, unha cousa breve, Rubén. Sí, eu brevemente, xa pensando en futuro, non? Eu creo que o goberno municipal nesta recta final que ten de mandato pois debería ter 4 obxectivos fundamentais a respecto do que estamos falando, non? Primeiro, mellorar os grados de execución. Eu creo que non é razonable rematar o mandato pois, con estes niveis de execución tan baixos e para eso pois, hai que aprobar os orzamentos en tempo e forma, hai que estar máis en riba dos proxectos, hai que facer proxectos máis realistas e hai que pois, ter un pouco de iniciativa e de músculo político como goberno. Non? En segundo lugar, ter unha maior fiscalización e ter unha maior dilixencia na execución e no control das propias obras, non vale só con licitar, con axudicar, senón que certamente hai que estar en riba das cousas para que as cousas vayan ben. Terceira cuestión, pois apuntaba un pouco tamén Rafa, non? Eu creo que paulatinamente deberíamos ir tendendo a un maior peso das políticas de mantemento a respecto das de investimento. Eu creo que hai investimentos que son imprescindibles na cidade, pero o primeiro que é imprescindível é que a cidade funcione. Que a cidade este limpia, que os parques están ben, que as farolas iluminen e que non vayas tropezando cada 2x3 nunha rúa ou nunha beira rúa. Entón, o primeiro, pois esas pequenas cousas son as que fan unha grande cidade. E por último, pois un maior rigor contractual, non? Porque eu non é que sexas especialmente formalista ou especialmente primo o fondo sobre a forma, non? Pero unha institución pública debe ser riguroso e sobre todo cando se fala de contratación do sector público e sobre todo cando falamos de algúns servicios, porque se Rafa mañá non o vai facer, pero se mañá Rafa contrata arranxar unha pista sin contrato, bueno, pois está mal feito, pero non pasa nada. Ahora, ter unha guardería sin contrato pois é diferente, vale? Entonces, eu creo que hai que facelo todo ben, pero despois hai determinado tipo de servicios, como pode ser as escolas infantís, a axuda ao domicilio, outros tipos que son especialmente sensibles e coas que hai que ser especialmente cauteloso e riguroso e exixente. Pois rematamos xa unha última conclusión, Rafa, e Nada, despedimos. vou intentar ser moi breve, non? En materia de mantemento e obras, pois empezamos a legislatura nun auténtico furacán,
pasámolo malísimo. Eu personalmente con tema da cuestión da conservación e mantemento, pois hubo que estar moi encima para intentar resolvelo. Agora, pois, como digo eu, temos diferentes tormentas, todavía seguimos tendo algúns puntos nos que ter actuar e esperamos rematar a legislatura pois cunha raiola de sol, para darlle así un final. Un final poético. Un pouquinho poético. O debate de hoxe. Que as obras é difícil, As obras son amores, pero só cando están rematadas. Mentras duran, é dicir que xa adianto que o ano que ven vai ser un ano bastante potente en obras e xa me adianto a pedir as disculpas pertinentes porque sei que polas molestias ocasionadas, porque vamos a ter varios puntos con el, ¿no? Bueno, pois un final moi poético, como dicíamos. Agora sí que rematamos como sempre Paco, Alejandro, Rubén, desta vez como novidade Rafa, agradecerles que estiveran aquí con nos unha vez máis. Gracias a vos. A vostedes tamén graciñas por acompañarnos nun debate máis. Vémonos no seguinte.